Unha serie de palabriñas que son talvez propiamente oliventinas, mas muitas delas têm raiz portuguesa. Eu vou a comentar algumas delas, como por exemplo fetichera, uma bruxa, furruxento, que tiene rumbre, guafañoto, é o saltamonte. Aí detrás desa serra, iso todo é Portugal. Todo por aí, todo estamos rodeados de Portugal. E aquí han vindo a traballar portugueses e vamos e vimos, o sea que nos hemos criado, como quer que di, que con eles. Daime raiva porque é que mesmo a Remedios e a outra que era a minha prima Cacilda, e a Remédios está casada com o Emílio. Essas falam a portuguesa. Falam a portuguesa, mas... Mas nem sempre, não? Não, a mim dá-me raiva porque ao melhor princípio a falar com eles a portuguesa e da portuguesa principiam a española. O portugués de aquí somente será falado. Escrito non, porque a maioría da xente que fala portugués era xente que non tiña posibilidade de ir á escola, que eran analfabetos, e por eso foi evolucionando a lingua portuguesa, foi evolucionando. Nel momento que comeza a escola, ya non se escribe tampouco portugués, aunque ya aprenden ya a leer e a escribir, mas ya non é en portugués, ya es en español. Aí toda a fronteira, toda... Bueno, vamos á Guarda, vamos a Coimbra, vamos a Santiago de Compostela, que ya estive, iso todo, que ya corrí, falaba portugués. Que siguen empeñaron que isto é portugués e siguen empeñaron que se escriba NH e LH. Me parece moi ben, estamos nun país libre, pero razonamento non ten niñún. Se que non hai razonamento. Tanto a gramática e a ortografía han cambiado durante o siglo e unha lengua, sea escrita, sea oral, que non sirva pa entenderse, non sirve pa nada. Rapazes da minha idade, raparigas do meu tempo, nasci casenta mocinha e desfrutem da mocidade.